xa visto. Matanza criminal. Hoxe temos matanza na casa. A min o tema ese non me vai, Non, porque matar o porco na casa, por unha parte, é ilegal, pero ainda por riba é cruel, home. Porque despois de estar tantos meses mantendo o bicho na casa, un acaba collendo cariño, Pasa que, a ver quen lle di nada a Elvira. Saiu a nai, teñen a violencia metida no corpo. Non hai maneira de quitar. A ver, mete o coitelo a xeito que estás facendo unhas cabecinas. Elvira, non me poña nervios. Ansia, Moncho, ansia. Cala un pouco, que non son Paulino de Chantal, cala un pouco. Aí vai, agora parece que vai. Aí está. Ala, xa está. Que Dios lo teña na gloria, meu pobre. Criatura. Espera que me suba o móvil. Pero... Hola, don Anselmo, que? Que tal, home? Como que estivo todo o día intentando localizarme? Xa me ten que desculpar, é que levo unha mañá criminal. Sí. Agora? Ui, agora non vai poder ser, porque isto... Sí, claro, don Anselmo, claro. Agora mesmiño, vale? Veña, ala, hasta logo. Mira, marcho! Hola, don Anselmo! Diso nada, que me tes que axudar a pasar o sopleto ao porco. E pois hai que metelo na bañera para despezalo. Moncho! E ti estás me escoitando? Ai, que o pariu! Marchei escopetado á casa de don Anselmo. Non por ansia de estar con ele, non. Máis que nada por esquecer a masacre que estábamos perpetrando. Onde andabas, mamalón? Levo horas buscándote, mandeite 4 whatsapps. E que faz con esa pinta? É que estaba na casa facendo a matanza. Por favor, pídolle discreción, discreción, porque estas cousas van contra as leis europeas. Moncho, non me arredes coas túas lideiras. E atente. Ainda que parece increíble, preciso da túa axuda. Parece mentira, pero que faga falta, don Anselmo, aquí me ten. Grazas. Verás, vou marchar uns días de picos pardos a Benidorm co meu amigo Alvarito. Xa sabes o que é Benidorm. Discotecas, boates, inglesas con esos escotes pecosos. Que nos pillar. Claro, ten ben merecidas unhas vacacións, Sei, non. O caso é que mamá non lle gusta que eu ande con Alvarito. Pensa que é un calavera e se se entera vai levar un desgusto. Xa entendo. Entón o que vostede quere é que eu lle cubra as costas diante do seu anai, non? Exacto. Ves, Moncho, ves? Ás veces pareces menos retardado do que realmente és. Non sabe canto lle agradezo o cumprido, don Anselmo. Discreción, Moncho. Sobre todo, moita discreción. Que ninguén se entere e lle vaya co conto a mamá. Como don Anselmo tiña que facer as maletas, marchei. Pero non para a casa, non. Antes fun a de puscas e mandarlle algo. É para retrasar un pouco a volta á matanza. Puscas, pon aí un pelotazo de licor café. Aí. Antes de que se me esqueza, Moncho. Estivo aquí don Anselmo preguntando por ti, viña un pouco cabreado. Ese tema xa está amañado, Quero máis preguntas sobre don Anselmo. Non vou contar nada. Moncho, podes saber que faz con ese coitelo? O que ti non che importa, Lino. Anto menos saibades mellor, vale? Non vos quero implicar. Así que nada de preguntas sobre o coitelo, sobre o sangue ou sobre don Anselmo. Que carallo. Está pesada de Elvira outra vez. Que é, muller? Que? Mira, ti querías que lle chantase o coitelo ata desangrado. Non, xa está, foi o que dixo. Agora toca xa ti pasarlle o soplete, despiezalo e punto, Elvira. Mas teño que facelo todo, ou que? Non, cariño, digo que xa vou. Nino, que comportamento máis sospeitoso ten, Moncho. Ti que opinas? Opino que, farto dos abusos aos que estaba sometido por parte de don Anselmo e animada por Elvira, que é unha especie de Lady Macbeth do país, Moncho matou o vello e agora intenta desfacerse do cadáver a base de queimalo e partilo en anacos. Está claro. Carallo, eu pensei que estaba de matanza clandestina, pero a túa versión é moito máis bonita. Cheguei á casa, despezámolo o porco e fiamos chourizos. Acabei tan rendido que fun directo para a cama. Que non, Elvira, acabouse. Nesta casa non se volve a matar o porco. Iso dilo agora, pero despois ven que rodes nos chourizos da casa, E sabes de sobra que non me gustan. Eu vou mirar para os chourizos e acordarme dos olliños do porco cando lle clava o coitelo. Que tan sensible és, miña xoia. A nai de don Anselmo.
Hola, boas noites, señora Hortensia. Que fai estas horas esperta, muller? Ai, aquí ainda non chegou Anselmito, claro. Normal, porque el vai na Coruña. Sí, vai na Coruña nunha xuntanza de jóvenes emprendedores, nun par. Esa foi a primeira dunha longa serie de mentiras que lle tiven que contar a señora Hortensia para encubrir o fillo. Cousa da vida. Que non foi dormir? Normal, señora Hortensia, normal. É que está facendo inventario. El, cando fai inventario, xa sabe como é. Non sae do despacho ata que lle saen as contas. Sí, xa pode estar Norma Duval en Lameiro e el dali non sae. Que segue sen aparecer? Normal é que dis que ia rezar a novena, non? A Fátima, Non queren o chourizo? Sácame de diante. Como? Que va, como está o tipo. Non me quixo levar nin a min a Portugal a rezar. Que va, está entregado. Sí, seguro, señora Hortensia, seguro. Acabo de falar eu con el. No, el saiu no coche que ia doar sangue. Sí, ele custalle moito esas cousas así raras. Como que non se moviu o coche do garaxe en todo o día? Seguro, vostede mirou ben. Mire ben, porque esos coches tanto están como non están, son híbridos. Ala, veña. Ui, que se corta-se, ala, chao. Que tan pesada é a nai de don Anselmo, meu. Logo, que é isto que traes aquí, Moncho? Xa unha empanada de raxo que me fixo Elvira para levar para o choio, non sabes? Todo para vos, Non penso meterlle nada ao corpo que matara cas miñas propias mans. Bueno, marcho con o modelo coche do don Anselmo. Que esta bella sospeita é... Veña, Moncho. Discreción total co tema da empanada, Non quero que loqueen os da Garda Civil. Mira, pa, aí vai a detalle, Moncho, Que faz, animal? Home, non ves que tenta desfacerse do corpo de don Anselmo dándolle a xente para que o pape? Es que esta é a carne de don Anselmo. Mira para aquí que non ten pinta de estar correosa para nada. Acaba de dicilo el mesmo. Matouno con súas propias mans, dallenos o comelo e por riba pídenos discreción. Vou a meter na cámara. Non, por se veñen os de CSI Carballo e lle queren facer as pruebas da ADN. Movín o coche do sitio. Desfixen a cama de don Anselmo para que a vella pensase que foi dormir. Pero aínda así, nada. Que tan desconfiada é a tipa, Mima. E o peor foi ao chegar a casa, Non vexades que sorpresa. Colléronnos, Moncho, colléronnos, saben o da matanza. Estivo aquí Emilio, o Garda Civil, preguntando por ti, sei que quere falar contigo. Alguén deses desgraciados que se foi da lingua. Seguro que foron puscas e máis, Quen me mandaría a min darlle a empanada de raxo? Xa sabía eu que non ian estar calados. Son peor que Sálvame de Luz. Témonos que desfacer das probas, Monchiño. O carallo 29, Esos chouritos deron moito traballo, Elvira. Entón que? Que nos vai caer unha multa de moito nabo. Deixame a min, deixame a min, Emilio, son Moncho de Elvira. Sí, xa sei que me queres, home. Así que as cartas enriba da mesa. Confeso, son culpable. Mateino na casa. Agora non te me faga lo sorprendido, Que ben sabes que non é a primeira vez que o fago, non? Non sei, eu que sei, sacrificaremos un por ano, eu que sei, non leva conta cantos anos... Pero que importancia terán os nomes? Eu non te chamo de ninguna maneira, Para min nada máis que son animais, Emilio. Sí, non te preocupes que non me movo de aquí ata que chegues, vale? Ala, un abrazo. Xa está. Por que, home, por que? Que necesidade tiñas de confesar? Guíate por min, Elvira, guíate por min, que eu sei negociar ca Garda Civil e máis con Emilio, que é o peor de todos. Mira, ti tranquila, deixa que veña. El nada máis que quer unha ristra de chouritos e uns poucos rinchóns. El, así, boca calada. Que tan equivocado estaba. A Garda Civil non veu pola matanza do porco, non. Veu porque a señora Hortensia lles foi co conto de que eu lle matara ao fillo. A don Anselmo, que me diredes. E ainda por riba ali na Puscas confirmaron as sospeitas. Son inocente, Emilio. Xuro que son inocente. ¡Eche forte, papá! ¡Y que no se diga que eres un chivato! Cala a boca, ti que ainda estás poñendo peor, idiota. 10 horas de interrogatorio, amigo. Preguntáronme de todo. Onde escondín o corpo, que fixen cas vítimas dos outros anos, que por visto eu era reincidente, pero que loucura. Claro, eu insistía en que don Anselmo estaba en Benidorm de carallada, de festa. Pero nada, deles nada, que esa coartada non se sostiña por si soa. Claro, e diredes vos, xa se aclarará todo cando veña don Anselmo, non? Pois non. Entendio, Moncho. Se digo a verdade, quedo en evidencia. Xa, don Anselmo, pero que unha cousa é dicir a verdade
E outra é contarlle á policía que tivo que fuxir de Lameiro porque eu o intentei acoitelar. É que se confirma a túa versión. Mamá, vais enterar de que desobedecín e marchei de festa con Alvarito. E iso... Xa, iso sí, pero non ve que agora todo o mundo pensa que son un psicópata violento e sanguinario. Pois agradece que non fuga a comisaría a poñerse unha denuncia por intento de asasinato. Debía ser máis agradecido. Ala, carallo, o que faltaba, home. Ainda por riba di que son un desagradecido. Eu es, Moncho, eu es. Ou pensas que non sei que fixeche a matanza na túa casa? Non moito useches para probar nin un chourizo, nin unha orella, nin unha pata. Moría outro cría corvos. Cría corvos. Conclusión. Se queredes evitar toda clase de enredos e malentendidos, ide polo legal, amigo. Ide polo legal e sacadevos dese costume clandestino de matar o porco na casa. Guiadevos por min, que sei do que falo. Tía a Mallorca e eu a Puscas. A miña Elvira foi de viaxe a Fátima cas amigas. Non fai falta que vos diga que non emprenderon a viaxe movidas pola fe, senón todo ao contrario, para pasar uns días cacarexando e dándolle ao peteiro contra todo canto tema humano e divino hai no mundo. O que eu chamo un galiñeiro andante. Hola! Xa estamos aquí! Ei, mamá! Ai, meu pequeniño, que tal? Que tal? Canto me tardaba a verte? Que tal a viaxe, muller? Moi ben, moi espiritual, moi espiritual. Trouxenche un recordo. Que? Mira, o Mega Dance Ibiza Party, as mellores sesións dos DJs das illas. Carallo, como cambiou o conto. Antes, cando a xente ia a Fátima, volvía cunha estampiña da Virxe ou algo así, pero... É que non sabes, agora en Fátima hai máis souvenirs que na tenda do Chino Jun, Verá, bueno, está ben. E mira, trouxeche o galo do tempo que che pedín. Pois, oiches, o misterio de Fátima. Non o topei por lado ningún. Como que non o atopaches? Pero, a ver, Elvira, o galo do tempo é un dos 3 pilares de la tierra fundamentales da economía portuguesa, xunto cas toallas e o fraile este que saca a pirola. Ti non sabes como está ese país, Moncho. Como está ese país? A economía portuguesa está desmantelada por culpa da crise. Mira, voume dar unha ducha e meterme na cama que veño morta, Ala, meus amores. Chao, gracias, Nada, meus bellas. Mira este que esteo de... Botei 3 días coas 2 noites preguntándolle a Elvira pola viaxe a Fátima, pero ela nada, nin pío, non solta prenda. No, di que o que pasou en Fátima queda en Fátima, que non pensa contar nada. Que tan misteriosas son as experiencias místicas e religiosas. Non me digades por qué, pero eu vexo a Elvira cambiada, desde que veu da viaxe. Está como reservada, rara. Para min que tivo unha relevación espiritual desa, sabedes, non? Vamos a ver, Lino, ou yo contas ti ou conto yo. Que contaron que? Moncho... Elvira mentiuche. Que non foi rezar a Fátima. Pero onde foi, payaso? Mallorca, Moncho. Foi a Mallorca. O golferío todo das discotecas e das playas nudistas. E dos karaokes. Foi cas. Carviciosas das súas amigas. Ya me veña, e de rascar por aí. O tal inventades, No, Moncho, non inventamos nada, Moncho. Aquí está a prova, Aquí está a prova. Interceptei este documento audiovisual que lle mandou a Colosinas a súa irmá. Aí está todo, Moncho. Todo. A verdade, pura e dura, ainda que doia. Veña, bótalle un ollo e despois devolves, Porque para un carteiro a confidencialidade da correspondencia é sagrada. Pero tendo en conta a gravidade do caso, farei unha excepción. Bueno, se fixaxe unha excepción comigo tamén que me puxaxe DVD 4 veces. Pero digoche unha cousa, Moncho. As imaxes que hai aí poden dañar a túa sensibilidade, A min xa non me cadraba moito que a tipa fose a Portugal e trouxase un CD deses de Megamix Playa Dance ou como carallo lle chame, en vez dun galo do tempo, que é o propio. Vou mirar a case esta, a ver se hai tanta extremonía como din Lino e Puscas. Carallo, mira pai. Elvira, Carmucho e Golosinas. Os Ángeles de Charlie. Tal cual a selección femenina da bola e praia. Esto sí que é vida, non o que temos nós en la meia. Sí que ten razón. A pena é que non poidan gañar máis días, Moncho? Ai, eso sí, pero xa vai pagar todas xuntas, Ai, que volta que te darei. Está buísima, pero máis repetición. Loli, non nos graves, a ver hai de cual. Dios, que tan desinhibida está a condenada,
É como lle pega a cervexa. Despois di que lle dá acidez aquí na casa, sí. Ai, Rodolfo, podíasme botar unha pouca crema a mí, que parece que me está queimando. Ai, Rodolfo! Pero, isto non... Non graves, non graves. Non va. Vou che dar eu a ti e a Fátima. A ti e ao Rodolfo ese. La nai que te pariu. Mentireira. Libertina, candonga. Desgraciada. Canta claro, Elvira, canta claro, Non te poñas así, Moncho, que non foi para tanto. Non foi para tanto. Non foi para tanto. E a ti? Para xa tanto chunda e pasa para o cuarto. Pero que pasa? É música da Virxe de Fátima. Ala, Vinciño, vai pro teu cuarto que os papás temos que falar das nosas cousas. Os papás. Monchiño, non é o que parece. Nós íamos ir a Fátima, pero as da perruquería atoparon unha oferta boísima para Mallorca, moito máis barata que a outra, e vou directo desde Santiago. E lá fuches ti, a Mallorca, veña, a Mallorca, la Nui, os chilaos, e a mentirlle ao teu home, É que, Moncho, tes que entendelo. Elas están casadas cuns carneiros, uns túzaros que non entenden que as mulleres modernas podamos divertirnos pola nosa conta. De ben, de bo rollo. Claro, nada que ver contigo, un home tolerante, sensato, cariñoso. Neso leva razón, Homes do mundo como a min non nos saen lameiro. Bueno, pero eso non explica por que carallo me mentiu dicindo que ia a Fátima cando foi a Mallorca. É que Carmucha e a Golosina só obrigaron a facer un pacto de silencio. Se este asunto se sabe, van ter problemas na casa. Sí, o que queiras, Elvira, historia, sabe o que che digo? Que vou facer o mesmo que a ti. Vou marchar uns días de vacacións a unha desas cidades do perigo, a Las Vegas, ou a Andorra, ou a Marinador. E ali vou facer toda canta estremonía se me pase pola cabeza. Así quedamos a pré. Paréceme razoable. Paréceme razoable. Iso digo porque non cree que o faga. Pois está moi equivocada, Vou ir a saco a pola vinganza. Así que queres que che dea 4 días libres, un adianto da paga para gastalo en mulleres, ir de festa e só para vengarte da túa muller. Efectivamente. En fin, pareceme razoable. Cantos cartos queres? Aquí a todo o mundo lle parece razoable o que vou facer menos a min. Manda carallo, Eu, se vos son sincero, amigos, a mí non me gustan as festas na praia con chavalas no Caribe, non, eu nunca fun deso, non. Eu, onde son feliz realmente, é na Feira Verde de Silleda, por exemplo, ali, entre desbrazadoras. Pero agora non me podo botar atrás. Hai que seguir con esta fantasía. Pero, Monchiño, que estás seguro de que vas facer? Segurísimo. E onde vas ir? Que che importa? Vou ir onde me saia da gana, oixe? Eu vouche mandar todos os días fotos e whatsapps con toda a estremonía e barbaridade que faga. Ai, Dios mío, que disgusto máis grande. Ala, aí quedades, amistades. Adeus, cariño. Por fin, pensei que non daba marchado. Pero non che importa que papá vaya por aí de vicios? Quedo do máis tranquila, Kevinciño. O único vicio que lle anda na cabeza a teu pai é ir mirar desbrozadoras. Podo quedar ben tranquila, non te apures. Que tan ben me coñece a ti, Pois que non estea tan tranquila, que eu busco vinganza. Voume meter de cheo no vicio, de cabezas. Hombre, Moncho, pero logo ponte vas con esa pinta. Pareces man nun carallo. Sei que vas de viaxe, ó. Sí, señor. E onde vas? Ao Caribe ou que? Que va, a un sitio moito mellor, ao paraíso dos meus soños. Coño. Que va, veño aquí, Puscas, ao teu bar. Vas pechar 4 días o local para min só. Home, Moncho, ti sabes que está como a tua casa, pero eu non podo pechar 4 días, sabes? Non podo estar 4 días sin clientela. Cala a boca, me cala a boca, será por cartos. Mira pa aquí, mira, Vou baixar a ver. E saca chupitos, e máis las cartas, que vai arder noia, me cago na madre. E estás invitado tamén, Lino? Vente cando quira. A non ser que teñas traballo, claro. No, por 4 días tampouco creo que pase nada, mas teño servicio discrecional, home. O que si vou facer é pasar por a casa e poñerme algo máis informal, así, porque claro, estás me dando unha envexa co teu conxunto sport. Ai, amigos, foron as mellores vacacións da miña vida. Viño, callos, tute, Discovery Channel, Canal Nitro, a TDT, a todo meter, E sen pagar un peso. E para rematar, a guinda do pastel.
unhas fotomontaxes que fixen coas máis modernas técnicas para que Elvira pense que estiven no Caribe. Mirad, estas chavalas saqueinas dunha revista de motos. Este corpo non é o meu, pero parece, Ai, moito vai rabear Elvira cando as vexa.